E vos xogaste desa magia Eu borrás? tiña un kit. E deches feito algún truco? Sí, destes de cambios de cartas ou con bolas falsas, así, pois había... estou vendo agora o kit aquí, pon 150 trucos, pero bueno, a mitad de 150 aquí hai 35 e logo hai un manual que te explica os outros E aí 90, é no que 85. che ven o falso pulgar mítico para esconder. Sí, Boísimo, debe estar boísimo. por aquí, parece que sí. Aí era onde escondías o pañuelo, jolín. Pero aquí te ponen unhas imaxes, buah, que hai uns brillos aquí como se fora, guau, en plan de... É que vou vos contar unha anécdota. E é que a mí compraron, non sei se era un magia borrás, eu creo que era máis un fake, sabes, un fake borrás. Lembro-me que estaba intentando Magia facer chorras. Era un magia chorras. Estaba intentando facer un truco de magia, pero desto que me estaba aburrindo xa, o sea, porque non me saía nada, seguindo as instruccións. E de repente... Se hecho unha cosa totalmente distinta. Non, se funcionou. É dicir, funcionou. Como que cambiaron as cartas. Cando eu non fixera nada novo. Maxia. Sí, magia, totalmente. O propio xogo te sorprende a ti mesmo. É que que beta visión. Donde está a miña carta, a miña invitación a Hogwarts, sabes? Porque xa teño que estar dentro. Pero sí, quedei filibando.